Hola, buenos días. Hoxe vamos a comentar o primer reto dos 22 días de galego. Eu son Daniel. Eu son Alejandro. E eu son Damián. E vamos a facer un tutorial dos conceptos básicos do fútbol. Agora vou vos explicar o concepto máis básico do fútbol, que é o pase. O pase se dá co interior do pé. E eu agora vou lle dar un pase a Damián. Logo, hai que controlar co interior do pé. O tiro é o segundo concepto básico do fútbol. Para tirar hai varias formas de tirar, con o peino e o interior, como explicou Alejandro. Agora vou facer unha demostración. Esa maneira de tirar. Agora vou vos explicar o regate, que o regate é un recurso do fútbol para esquivar rivales. Os tres máis básicos son a bicicleta, a croqueta e a ruleta. Agora vou facer unha demostración de cada unha. A bicicleta é así. A croqueta e a ruleta. Agora vamos a facer unha demostración de todos xuntos.